Somos una potencia. É algo indiscutible. Somos unha potencia en piragüismo e remo. Por qué? Tentaremos sabelo ao longo do programa, pero aquí tedes, amigos e amigas, son figuras do remo do noso país. Logo falaremos con eles. Gracias por estar esta noite con nós. Por que se nos dá tan ben? Hai quen di que porque as axentes mariñeiras toda a vida foron de remar, e de remar, e de remar, e veñafillos, pero eso é discutible, porque tamén no mundo do agro sachábase e tiñase fillos. En todo caso, algo lle debemos aos ingleses. Boa noite, Nathan Carter, que tamén nos aprenderon a remar como é debido. Tentaremos esta noite remar en augas pouco turbulentas, da man das rumorosas das nosas amigas que sempre nos acompañan. Boas noites, e o primeiro de todo é recibir a unha tripulación de luxo, 26 anos, remando á vez, levando a nosa música polo mundo adiante. Con todos vos, Milladoiro. Boas noites. Que tal a teletransportación, Antón? Baixade. Nando, como estás? Pepe, que lío, que somos un lote. Que tal? Ti ven comigo, Moncho. Senta por aí, grazas por estar con nós. Naquela se faz favor, Méndez. Tomarmos posición, gaitas desa banda, Seoane desta, por favor. Non é doado, non sabedes o lío que nos fixemos para ver como colocábamos os Milladoiro. E menos mal que viñestes 5 dos 8 que faltan os novos. Méndez, flauta, por que non che deixan falar nunca nas entrevistas, macho, coa facilidade que tes ti? Por que non che gusta a televisión, para empezar? Eu creo que a televisión como... Que? Como de outras cosas, cando te sacas así un tempo que viches moito, pasas un mes sin beber, non sabes? Pois a televisión falle falta tamén algo parecido. Botar así un mes ou dous sin ver nada de televisión pode desintoxicarse un pouco da información que é pegajosa e constante por todos os lados. Entonces, a veces o fago cura de desintoxicación dese estilo. Méndez fala, señoras e señores, que había quen dubidaba... E por outra parte, que falara, non é que eles non me deixen falar, ao contrario. Sí? Casi me exigen que fale. De feito, exígeme que vale, porque senón non hubiera habido problema. Nós temos unha persoa con nós, unha amiga que che quería dicir algo. Silvia, por favor. Méndez, que tal? Hola, que hai? Non te sona a miña cara, non? Non te das conta? Non. Pois casi nos coñecemos de tú a tú, non te acordas aquel ano nun concierto en Sanxenxo? No, de verdad que non che sona? Non. De nada, nin de pasada, que eu che fixen así coa man e ti guillaste un ollo, no... Nada. Si, home, si que... Sería antes de poñer as gafas cando... Que tes un curmán que sempre vai ao taller dun primo meu a cambiar as rodas. Non te das conta de la Méndez? Non? Bueno, logo falades. Aí saltou o Moncho. O percusionista sempre é o máis bravo. Grazas por estar aquí. Antes de nada, 26 anos de categoría, se mo permitides, Milladoiro. Antes de nada, por centrarnos, un concerto voso, unhas imaxes de Milladoiro tocando... Aí estás, Sexy Mall, que pasa? Aí es... Bueno, non tan recente, xa teñen tempo estas imaxes, está Michelle Canadá. Un concerto de... Pois... se están os rapaces tamén aí, cuidado, que estas xa son máis recentes. Aí tedes os mozos, a Roy, a Harry. 26 anos... 28 xa? Botabas vos menos, ves? Conservámonos ben. Como se fai para ir remando 28 anos xuntos? Como se fai nas discusións? Quen ten a última palabra? Méndez? So 18. Hai voto de calidad? Pepe, por exemplo. Non hai voto de calidad. De cantidad tampouco? De cantidad, Tacón e o fillo, por exemplo, que son dous, sempre fan... Home, aí fan equipo. Sí? Pero, non, quero dicir que se consensúa e, bueno, pois se unha maioría decide que hai que tirar por aí, pois os demais plegamos ou plegan que lle toque en ese momento, porque non coincide sempre, e nada máis. Non pasa moito de que haxa así un encontro moi, decir, bueno, pois están 5 en contra, 3... Non, eso non suele pasar. No. Decir, cando hai xa así moito desencontro, pois a maioría das veces óptase por
non seguir por ese camiño e pois probar novas cousas. Agora entenderán porque normalmente o que fala nos concertos é Pepe, pero en todo caso non vos presentei Nando Casal, Pepe Ferreiros, mestres gaiteiros, Moncho García, mestre percusionista, Antón Seoane, psiquiatra, e Méndez, que é o que ten estudios, non? E para iso temos carreira e tal. En todo caso, eu non sei como facedes vos. Pode ser que o de ter un oficio, unha profesión, aparte da música, faga que vos manteñades máis vivos como grupo, Antón, pode ser unha das razóns? Eso temolo falado onte pola tarde, sí que é certo. É dicir, en un momento Milladoiro tive unha discusión aí, como 25 anos, por aí. Tedes unha cada 25 anos, non está mal. No, esas son as estratégicas. Pois as tácticas son prácticamente todos os días. Pero esa era estratégica, entonces era si adicarse a música como única profesión ou non. E a verdade é que falamos moito, como temos por costumbre en Milladoiro, e chegamos á conclusión de que non, que era un erro porque pensábamos que o mundo é máis amplio que a música. Curiosamente, nós somos uns músicos un tanto atípicos porque o temos a veces dito nas entrevistas, a música para nós non é que sexa secundaria, pero sí que nós temos falado entre nós, nos ensaios e tal, de moitas máis cousas. Eu creo que enriquece ao grupo o ter outras actividades, o poder falar de outras cousas. O que sí é certo é que adicamos a música e a Milladoiro todo o tempo e máis que tiveramos nos entregamos ao grupo como se fóramos o noso único traballo. Pero sí que nos enriquece. Quita a farmacia, Nando, non? Co ben que lle vai. Quero presentarvos as rumorosas que están con nós, Lucía Aldao, Chu Santiago, boas noites, porque neste programa por primeira vez sabemos que din as rumorosas, que xa iba sendo hora. Cando que irades, rumorosas? As rumorosas non, pero din por aí que tedes fama de repugnantiños nas comisións de festas, que se molesta o ruido da noria, que se queremos aire acondicionado no escenario, que pasa, que xodes como a Madonna galega xa hai despedir 500 piruletas no camerino. A ver, Moncho, ti que eres o que negocia? Bueno, que as comisións de festas non son moi repugnantes porque levan moi poucos a tocar. Porque son descaros. Non, tamén son caros os que veñen de fora, mas ben. Non solemos ir. Ahora, sí que somos todo o contrario, moi pouco exigentes. O único que sí é certo que non soportamos é o ruido dos caballitos mentres tocamos. Non? Debe ser a única exigencia que nos pon dos nervos cando estamos tocando e oímos a tómbola outro jamón. Evidentemente molesta moitísimo. La chochora, no. Está de moda, ahora que está. E aquelo de el cabello, non sei que, claro, eso é evidente que é insoportable. El perro piloto. Ahora, despois, nesas cousas que teñen algúns artistas de fora, e daqui tamén, de que si o xamón ten que ser da cañiza ou non sei que, a verdade é que somos tremendamente vos de levar. Bueno, eu vou formular toda unha teoría porque parece ser que Milladoiro xa protagoniza unha lenda urbana en Santiago de Compostela. Contovos. Na Plaza da Quintana, debido á súa boa acústica, escoitas en todo lugar a música que se pincha desde os locais, desde as tendiñas de souvenirs de aló baixo dos soportais. E conta esta lenda que Sampaio cortou o pescozo cunha fouce por culpa de escoitar unha e outra vez a Galicia de Maelog de Milladoiro. Vos sabíades este conto? Que pasa con iso? Pois extrañanos porque temos dedicado un tema moi bonito que é a Muñeira de Ponte Sampaio. A Sampaio. A súa ponte temos dedicado unha... Pero sí que é verdade que é como unha banda sonora da Quintana, que é unha praza ben emblemática, vos o sabedes, tedes actuado ali, a emoción que supón subir a Quintana. Se estás todo o día na Quintana toda a noite, pois acabas cortando pescozo. E sodes a banda sonora da Quintana. Eu creo, se me disculpan moito, o peor que lle poden facer a Milladoiro, eu creo que a veces sucede, ti vas a comer a casa uns amigos e tal, e colócanche un disco de Milladoiro. A mí pasou máis 2 días, é unha cousa horrorosa, porque se estamos, deciros que se esa lenda é certa, que a mellor é certa, tamén lle pasa ao grupo. Se escoitar música de Milladoiro, chega un momento en que ás veces é moi... Carlos, pero unha cousa, quero aclararlle a esa lenda, porque é certa. Eu non teño constatado se cortou o pescozo Sampaio. O que sei que hai algún vendedor de souvenirs da zona que se fixo millonario cos nosos discos. Eso sí que está clarísimo. Eso sí que merece un aplauso, señor Moncho.
Non se moleste. Este é o Moreno Agromán de Moncho García, cuidado. Pero para eso tiñasme que poñer un pouco de música e baixarme a luz. Facémolo despois, cariño, pero en privado, non? Estades agora cun disco que a mí me fascina, que é unha homenaxe, en certo modo, a este home que vemos aí, que seguramente coñeceredes, non? Manuel María, que se nos foi hai pouco. Que vos chamou de Manuel María para que lle dedicarades un disco completo, as súas letras, a melodía das súas letras? Que foi o que vos, Antón, por exemplo? Eu creo que, aparte de que, bueno, falou con nos xente que quería facer esta homenaxe a Manuel María, nos pareceunos perfecto. Eu que si creo é que, de algún xeito, non é que abra un novo espacio, nin abra un novo camiño, pero sí que creo que a canción con determinado tipo de texto, con determinado tipo de letra, recuperando os nosos poetas e tal, durante moito tempo, eu creo que demasiado tempo estivo esquecida. Eu creo que, incluso ao mellor, porque o folk tapaba moitísimos espacios, non? Eu creo que Milladoiro, hai 28 anos, tivo a honra de empezar un camiño, e por que non? Ao mellor resulta que o de Manuel María é unha maneira de decir, ademais desto hai outras cousas. Eu creo que é un traballo que nos collemos con moita ilusión, por ser quen era, polo que representa para o país e polo que representan os seus textos para o país, que siguen totalmente vixentes. De todos os xeitos, vos sempre fostes, e é a miña opinión, moi pioneiros, é dicir, as primeiras pandereteiras que eu lembro nun disco estaba, sin mal non me lembro, no Galicia no País das Maravillas, e era unha maravilla de canción que botaban aquelas mozas, non? Eu quedara moi impresionado con aquela canción que tiña como aires árabes, non? Méndez, di algo ti, home, que me... Sí, non tiña unha canción, tiña tres. Tiña tres, aí está Méndez, sempre... Non eran tres. Si, me cantaban, eran só as outras que cantaban con nós, sí, tiña un estilo que inauguramos, non? Sí, de repente houve un movimento moi interesante, non? Non, e hasta que pasaron como 5 ou 6 anos ou máis, non se volveron a utilizar en grupo. En las mesmas. En las mesmas como... Outro día puxeron no programa este de Alalá, da Vega, un programa que gravaran as crechas, non? Sí. E na jazz session que fan entre eles, facían o tema ese, que o Ferreiro vai fora. Claro, que maravillosa esa canción. E eu me preguntaba, e esta xente, bueno, pero estas cosas que dis, saberá de onde ven esta peza? Porque aparte foi recollida por unha suiza, que Dorothy Schubert. Por Dorothy Schubert. Claro, Dorotea. Entón, ten unha... E eu decía, esta xente que de repente están todos ali balcanizando a peza, e saben de... Balcanizando a peza, non vulcanizando a peza. Que eu quería, ainda que fose brevemente, pedirvos a vosa opinión de todo o movimento folk do que veu detrás de vos, dos vosos fillos musicais ou netos. Sodes ás veces críticos con todo o que veu detrás, parecevos mal que a xente experimente, probe, se fagan cousas con hip-hop, con mezclas, aí non che vou dar a palabra porque sei que vas a ser durísimo, non? Non, que vos parecen os experimentos, ou con gaseosa? Non. Os experimentos a nos parecen moi ben, pero un matiz netos por ahora ainda non. Bueno, espera que Roy non che dea un neto pronto, que é moi guapo, Nando. Ti que dicías, men? Non, digo que sí, que me parece ben, que os experimentos me parecen ben. Outra cousa é que os experimentos cheguen a un sitio determinado e digan algo. Eso que non todos o dicen, non? Agora falaremos, porque sodes unha tripulación, para min, sodes unha tripulación musical, estamos neso, estamos en Somos unha Potencia, creamos a CIA, que é a nosa axencia de espionaxe galega, non sabíamos se dicir Galicia ou Galiza, deixamos Galicia con Z e así non nos... E estamos buscando espías, porque unha potencia non é nada sen espías, e de feito encargamos xa unha misión que vos adianto, que é intentar que a regata Oxford-Cambridge sexa unha semifinal e que veñan ao Tambresis, que é o río noso, non? A final contra o noso país. Agora falaremos porque estamos facendo un casting de espías, fixarvos o que atopamos esta semana. Preguntámoslle que espiarías por Galicia. Somos unha potencia. O que me gustaría espiar sería os meus traballadores e saber o que están facendo mentre estou aquí metido. A min gustaría espiar a Super Piñeiro a saber o que fai agora que está no paro. Eu espiaría a Janis Joplin a ver en que cidade vive agora.
A min gustaríame espiar a familia real a ver se pagan os cafés que se toman esas cousas. A mí me gustaría espiar onde están los fondos del circuito de velocidad de Galicia. Pois eu espiaría a miña veciña de encima porque tira cas cousas de madrugada. E gustaríame saber por qué. Me gustaría saber quién va a llevar el premio María Casares para meterme en el reparto. Pois, si é por premio, seguramente o leve en Milladoiro, porque leva unha recua Osvaldo, ven un momentiño, fai favor, perdona, que é o noso primeiro espía en prácticas, Osvaldo Kunz, é que non hai sitio, entendes? Non hai sitio, Osvaldo, non lle vou dicir a eles que se levanten, entenderalo, non? Tocan tangos eles tamén? Tocan boquillevotes, macho. En todo caso, miraches o da regata dos Fort Cambridge? Non, é que as misións son moi difíciles, Home, pero é que se fosen doadas facías eu, xa o comprendo. Non, as doadas a debe ter a outra, non? Que debe estar en casiña, virita e ben... Que me traes? Miramos un poquinho. A ver que fixeches, déxame ver. Atópome en Londres e teño secuestrado o príncipe Carlos. Como rescate, penso pedir o cumprimento da misión. No, tío, que non temos aquí todo o día, home. Mas non me parece o príncipe Carlos. Pero si estás maiao, macho. Pero sí, de atrás da o pego, pero tes o morro de virme cun colega disfrazado do príncipe Carlos. Xa? Pero tes un trapalleiro. Non, eu non son trapalleiro. Que me estás a chamar? Marfalleiro. Marfa que? Marfalleiro. Dice do individuo que fai as cousas mal, precipitada e desordenadamente, mesturando todo. Ou sexa ti. Non, Carlos. Ou sexa ti. A ver, déxame ver que máis fixeches. Desastriño. Escoite, señor Blair. Estas son as miñas condicións. A próxima regata entre Oxford e Cambridge será unha semifinal. A final terá que celebrarse en Galiza contra unha tripulación galega. Que queren unha proba? Agarde un momentiño, non colgue, Ou seja, que estabas chamando a Tony Blair. Sí, a Tony Blair púxose, dicen, hola, Tony Blair, puxo el. Pero tires boludo, decides vos. Pero por que me baixas a autoestima? Ti sabes o conflicto internacional que me podes montar por chamar a Tony Blair con esta mamonada? Un pouco acolloado estaba, teño que dicir. El, queres dicir? El, claro, eu non parecíame ben a idea, está logrado o clima. E tiñas aí unha motoserra. Sí. E que pasou con esa motoserra? Veña, imos ver. Corta a orella, con falsa, Esto va a ser hostia, tío. Como una matanza de Texas. Eu dicía, que era... un pouco de seriedade, Que clima, Carlos. E pretendes que eu che faga caso con esta historia secuestrar ao príncipe Carlos? Ti non estás ben da cabeza. Pero por que non? Veo os ingleses, son moi seus. Non pode ser, non pode ser. Creas nun conflicto internacional, Osvaldo, entendes? O único que me vale é que che queda ben a remera de burla negra. Osvaldo Kunz, un aplauso, por favor, moitísimas gracias. Emilio, o noso rapeiro, sálvanos, por favor, coa tua música. Aí andamos. Dalle, Nathan. Como un viño de reserva, como recendo da erva, esa figura que atenta espera, eses dominios que naide se pensa, construídos pedra a pedra, cuberta con hedra. Co paso dos anos melloramos en danos, todos os erros nos collen no peto. Coa precisión dun suizo lanzo o meu berro seco, maestros. Esa banda en potencia. Logo volverán, pero xa botou aí un berro seco que non estivo nada mal. Achegarvos aquí, por favor, a vitrocerámica que teño aquí. Vindes, se sodes tan amables. Méndez, ponte de pé, que vos quero mostrar unhas fotos. Antón, Moncho vai calor,
É que, machiño, estamos no verán. Bótate un pouco máis para o medio. Botados para acá. Son 5 fotos que nos enviou Xurxo Lobato, o noso fotógrafo de cabeceira. Chamámoslle os 5 Lobatos e quería comentalas con vos. 5 Lobatos. Esta é a primeira. Amiguiño, aquí non había nin palco, nin... No. E a xente estaba aquí. Mirarvos como son os primeiros tempos de Milladoiro, con zanfona, Sí, bueno, a zanfona que empregamos. Son parecidos aos primeiros tempos de Jimmy Hendrix. Pero se o ane coa gaita. Canto hai que non tocas unha gaita, entón? Moito tempo. Foi a última vez. Moito tempo, por a parte, bueno, non tanto. Non sei se nun disco, bueno, non me deixa. Home, claro, vais estar cos mestres. Imos coa segunda, a ver que... Bueno, este xa é máis recente, non? Este é Ortigueira. Este é en Ortigueira. Eu supoño que aquí estabades falando da banda sonora do Lápis do Carpinteiro, non? Non, foi cando Reixa levou o Festival de Ortigueira. Creo que foi a última vez que fomos. Que estivestes en Ortigueira. 4 anos, 3 anos. Como baixou desde entón ese festival, Imos coa terceira. E aquí sí que quería facer un alto nesta arpa. Que supuxo para todos vos perder de vista a un músico tan importante e a un amigo como Rodrigo? Eu creo que non o perdemos de vista. Eu creo que ás veces na trayectoria dos músicos eu creo que son paréntesis ou camiños. Rodrigo nun momento determinado quería facer seu camiño, digamos. Sí, o seu camiño, pero, bueno, eu de feito estou con ela aí 15 días e dímonos unha longa aperta. Mira, no mundo da música, no mundo das amistades hai que dar tempo e cando esta foto eu creo que debe ser do ano 80, do ano 80, cando levache 25 anos con alguén ou 20 anos, hai que dar tempo e hai que... Como co sex, e coa sex máis ou menos, non hai que darlle tempo, non? Pero, hombre, aparte que é un músico moi bon, é un músico excepcional e un gran compañeiro. Unha foto máis, esa xa máis recente, o repouso do guerreiro. Eu quería preguntarvos pola dieta do músico de folk no país. O de máis reciente, de coña, non? Bueno, non, si tamén ten razón. 3 días máis reciente, quero aclarar. Esta foi a presentación de Galicia. No dado Dadá, efectivamente. Mira a moqueta. Mira a moqueta do dado. Xenando. Estades un poquinho máis... Comedes moita empanada, moito polvo, moita dieta do folk no Bran ou estades xa no bífidius activo? No, estamos na fase expansiva. Nós incluso conseguimos engordar comendo ben. Que me dis? Comendo ben. Vexo vos sibaritas, Non somos dos que creemos que hai que tomar sempre pulpo de primeira. E imos coa última, que esta si é recente por fin. Aí estades, e aquí, aí está Méndez chupando cámara, Sí, que xa está en primeiro plano. En primeiro plano, ele foise colocando. É moi favorecido, e xa a xuventud que fostes incorporando, non? 5 Lobatos, sentarvos e ese aplauso por comentarnos estas fotos, non? Pero temos máis, temos as rumorosas que andan por internet, descubriron algunhas fotos, bueno, como foi eso? Son unhas fotos que andan circulando por aí, a primeira se a temos aí. Sí, podemos ver a primeira, titulámola Son como nenos. Como nenos. Bueno, ben vedes aí un pouquiño... Os nenos da baixo, quen son? Non? Nalgúna actuación, sabe Dios, por aí por Guatemala ou nalgún sitio. Pero que o que mellor está fora coñamente. No, o que mellor está é Pepe coa Virxen, fíxate que está Pepiño. Pois si é certo, coa Virxen, non? Tela aquí tamén, mira, Méndez, non? E temos unha transformación moi curiosa. Rumorosas, como podíamos presentar isto, non? Mira, pois un dos grupos míticos da música internacional como é Kiss. Fixarvos quen se esconde detrás de Kiss, que en realidade sodes vos. O que gañaban con maquillaxe Milladoiro. Pero se lle quitas a maquillaxe a Kiss, son Antón, Moncho, Pepe e Nando, non? Non sei se sabíades isto. Bueno, porque todo se andará. E hai que recoñecer que foron evolucionando. Sí, agora adaptándose que pide o mercado. Fixarvos o que aparece xa no novo disco de Milladoiro, xa é un momentiño, o que é o violinista, un poquinho marcando paquete. Unha nova época. O violinista xa o que no jacuzzi, fixarvos no seguinte detalle que ven a continuación, isto xa vende moito máis. Isto xa é mercado internacional. E aquí, o teu fillo Nando, hai que recoñecer que o alimentaches moi ben, fíxate que ben está aí facendo un anuncio grego. Isto de percorrer o mundo, mozos,
é o que mellor se leva, supoño, de ir a Chicago, a Xapón, non? Ese é o que mellor levades, o da xira, non? Eu, se me perdonan, aquí quero intervir por unha aclaración formal. Eu supoño que este programa que se emite con vocación de que o vexa a xente. Vaya, claro. E eu quero dicir aos meus compañeros que sean conscientes en todo momento que tamén non podem estar vendo nas nosas casas. Claro. Entón, eu non quero creer nunha contradición. Eu sempre que veño dun viaxe de fora digo a miña muller que é durísimo. Que é moi duro andar por... E eu agora non me podo contradicir. Por iso vou a mentir, é dicir, viaxar é durísimo. É durísimo, porque eu non podo ter dúas opinións sobre Pero si estades nas fotos alá en Chicago, saudando, encantados da vida. É durísimo voltar. Eso sí, esa é outra historia, non? Esa é a segunda parte. Nós temos outra sección na que intentamos falar tamén do que son as clases pasivas. Vos de xente extremadamente activa, non? Somos os habilitados de clases pasivas. É un bo título para un grupo de rock. As clases pasivas. Pois nós temos aí a 3 tipos que están sempre nun sofá. A ver, que lles pasou exactamente hoxe? Chamámoslle no sofá. Pero por que eu? Pois porque alguén ten que ser o primeiro. Ir de primeiro é o mellor. Hoxe haberá butano. E por que non vas ti? Porque botamos a sorte, xa tocouche a ti. Ai, pois vai a sorte. Joder, nin que fora a ducha do psicosis. Hostia. Tíos, isto é necesario para a nosa convivencia, non? Acordamos ducharnos un mínimo de varias veces ao ano. E hoxe tocouche a ti. Si, despois seguro que tamén vos sabedes duchar vos. Home, claro. Confía en nós. É unha cousa, nada de mexar na ducha. De acordo? Home, por suposto. Porque me tomades, tíos. Agora que tamén a verdade é que o baño leva sen limpar desde... Así que tampouco pasaría nada, che... mellor non me fagas, non? Quedamos en que lle tocaba limpar o baño que deixara máis pelos na ducha. Pero despois quedamos en que lle tocaba limpar o que peor peste deixara. E como medimos o da peste? E contaras ti os pelos. Xa o fixen. Que, ao final, que? Vas á ducha ou... Non sei. É que acabo de comer un bocadillo. Joder. A poñer bote outra vez para o desodorante. A ver se amanhã o la tele algún día. As clases pasivas, o público, a xente que vai... Unha cuestión que sempre me atraiu do vosso traballo son os discos A e B de Milladoiro. Eu non sei se isto é por facenda, que facedes discos B un pouquiño como bandas sonoras, que logo levades Goyas e de todo, claro. Pero tedes un pouco máis facedes esta distinción entre os discos A de Milladoiro e traballos moi específicos. É así, non, Moncho? Sí, evidentemente. Pero non é por facenda. Bueno, tamén. Porque facenda é que escapar... Somos todos, facenda somos todos. Temos unha magnífica relación porque non somos sujetos activos de facenda, non pasivos, somos sujetos activos. Pero bueno, de todas maneiras, evidentemente, nunha produción que temos de 20 discos publicados, evidentemente hai algúns que nacen con vocación ou por iniciativa propia, non? Como produción regular dentro do teu ámbito de creación. E outros son encargos. E outros que son, de algún modo, estimulados ou encargados por... Aquela banda sonora de Peli Porno que fixerades, eso foi claramente unha petición, non? Aquela de... Sí. A Rapa das Vergas, non me acordo moi ben, era unha música, unha habanera preciosa. Estuve inspirada nunhas escenas que fixeras ti, ademais. Sí, eu, bueno, tiña un dog.
En fin, vayamos con outro asunto. Aquí quero xa rematar con vos definitivamente, pero necesito da vosa calidade como xuíces, neste caso, o corpo de gaiteiros de Milladoiro, os faíscas do Xiabre, míticos, non? Quería que me axudárades. Queremos lanzar dun raio dunha vez o air gaita. O air gaita, o mellor, vos non sabedes o que é o air guitar, pero ídelo comprobar con estas imaxes que temos aí. Vexamos o que é o air guitar. Este é un campeón de air guitar. É un tipo que ten estudiada a canción e sin guitarra fixarvos o que fai. Mételle caña aí. Hai concursos desto en todo o mundo, eh? Este é o subcampeón de Corea do Norte, me parece unha cousa así. Do norte, sí, do norte. Será fillo de Sun Yankee. Tranquilamente, non? Algo de Yankee ten. E nós queríamos hoxe poñer en marcha e por primeira vez o air gaita, non? Para iso contamos con dous especialistas, Silvia de Dorrón e o noso amigo Touriño, o gaiteiro de Texas. Ocupade a vosa posición, por favor. Silvia, Touriño... Touriñán, pero como sabes quen manda, non sabes? Touriñán, un gaiteiro de Texas ten que lanzarse un pouco ao mundo do air gaita, non? Sí, con estes bolos venme ben, non? Para irme lanzando, sí, ben, cando queiras. Entende a honra que supón que estean diante os Milladoiro, que estean os amigos de Tirán e de San Bertolomeu aquí, observando o que estás facendo. Eu, a verdade, que estou un pouco... Sente a presión? A verdade que sí. Ben, por unha banda, o noso gaiteiro de Texas, por outra banda, Silvia de Dorrón, familia gaiteira. Gaiteira de toda a vida. Non? Ben, notas presión no teu debut? Sí, bueno... Sí? Estamos preparados. Estudiache a peza? Totalmente. Ben, a peza é vosa, é unha peza de Milladoiro. Normalmente para a guitarra se toca o Highway to Hell, un clásico, neste caso é a Muiñeira de Chantada, que vos tocastes no seu día. Primeiro a unha gaita, despois a dúas gaitas, así que Neizan, música mestre, iremos por turnos, ide inflando a gaita, amigos, porque comeza Silvia de Dorrón. Esos aplausos con nos, vamos. Ese movimento de folk. O noso gaiteiro de Texas. Silvia, no retrouso. Ese repunte, ese gaiteiro. Esa Silvia. Ese gaiteiro. Ambos os dous aí. Ese aplauso forte, quietos aí, na vosa posición. Nando, Pepe, por partes, como vistes un pouquiño o estilo de Touriñán? Moi depurado. Sí? Un pouquiño de depuradora, digamos. Sí, moito. Sí, foi collendo aire. Sí, a medida. Víadelo máis ben tocando pechado, un pouquiño en aberto. Semipechado. Semipechado, non? Ben, o caso de Silvia, que vos parece? Ela é un tocar máis da zona do sur, non? Sí, quizá, eso quizá é máis das Rías Baixas. É máis das Rías Baixas, que ten máis... Pero tivo un momento ese de punteo, de punta tacón, eu creo que foi un homenaxe a ti, Nando? Moitísimas grazas por estar con nós. Grazas, Milladoiro, eu teño unha dúbida, e é que foi o que nos deixou aquí. Me cago en diabla, tío. A orella e o rabo. Milladoiro, gracias por acompañarnos. Un placer. Imos a publicidade e volvemos inmediatamente. Somos unha potencia. Mestres, un placer, chicos. Milladoiro, amigos.